Compañeiros, a circulación en tren entre Santiago e Madrid estivo pechada desde o día 14 de agosto, por iso a xente botouse o que atopou. Hoxe imos ver cales eran as diferenzas de prezo. Raquel, aquí nesta empresa de alugueiro de coches, OK Mobility, desde o día 14, cando se cortou o transporte por tren Santiago-Madrid, notastes un aumento de demanda de coches de alugueiro? Notamos moito un aumento. Desde o 14 de agosto, que foi o xoves, ata onte, un 17% desas reservas foron con devolución en Madrid. Tencho que preguntar polo prezo. A ver, canto pode valer máis ou menos para coller un coche aquí e levalo a Madrid, canto vale? Prezo exacto non podo dicirche. Falamos de uns 700 euros, se o que falou por aí, pode estar por aí o prezo? Pode estar por aí incluso menos. José, que tal, como estamos? Aquí tendes os autobuses, non? Así é. Tivemos a circunstancia o venres pola tarde que, bueno, chegaron un montón de solicitudes solicitando viaxes a Madrid. Cantos buses ao mellor puidestes fletar nestas semanas, nestes días? Nestas semanas fixemos alrededor de 10 viaxes a Madrid. Canto pode valer fletar un bus e ir ata Madrid? Pois alrededor dos 2.000 euros máis ou menos. 2.000 euros. Estaremos Que sería máis ou menos por pasaxeiro? Bueno, máis ou menos sería un pouquiño máis, bueno, un pouquiño menos de 50 euros. Hola Laura, que tal? Bien, bien. Estás en Madrid, non? Sí, yo ya estoy en Madrid. Mira, yo tenía el billete a Madrid el 18, el lunes, a las 5:45 de la mañana. Vimos más factible el BlaBlaCar. Más que nada porque ya no había otra opción, no, buses no había, vuelos, los números era increíble. Encontramos un señor, nos cobró 58 euros cada uno, éramos yo y mi pareja. Claro, teníamos que ir por Lugo, por narices, no podía pasar por Orense y nos empezó a dar largas que como teníamos que pasar por Lugo le teníamos que pagar un extra porque tenía que pagar más gasolina. Crees que hai xente que se quere aproveitar desta situación desesperada para sacar ao mellor un pouquiño máis ou... Sin duda. E ao final como fixestes? Como chegastes ata Madrid? Pues mira, fuimos a la estación igualmente y de casualidad encontramos una agencia que estaba anunciando buses privados para llevar a Madrid. Eran 55 euros en metálico y si querías pagar en tarjeta eran 10 euros más. José Antonio, que tal? Moi boas. Hola, moi buenas. Ti es dono aquí deste coche de, bueno, de vehículos con conductor, con non? conductor, sí. Na nosa empresa, ao mellor, pois fas un Madrid ou dous cada 2 meses, cada tres. Nesta semana fixemos 7 Madrid. Nós cobramos 8,50 no turismo, que é hasta 4 personas, e 1.100 na furgoneta, que son hasta 8 pasajeros. Si van 4 persoas, 200 e algo, por 200 e algo podes ir a Madrid. Efectivamente, e na furgoneta sale máis barato, porque son 1.100, pero dividen entre 8.